Purro é o noso compañeiro, un gran amigo e unha gran persoa. Alén de outros méritos, sobre todo un gran artista, un gran cantante, de Manolo Purro. Un aplauso, Manolo Purro! Agradecervos a todos que viñeste ao acto, ao mesmo tempo tamén a corporación e a xente que traballou para que isto fora necesario. Nada máis. Brasiños a todos. A de Purro foi unha escola realmente para todos os carpinteiros que hubo en Bueu. Creo que hai dous legados moi importantes. O primeiro é a conservación dunha estructura, o Asteleiro de Ribeira, e por outro lado está o legado e a conservación dunha técnica, o coñecemento dunha forma de facer, dunha forma de construir. Deixou Purro un patrimonio tanto material como inmaterial que pouca xente ou que algunha xente non valora suficientemente, non? O Asteleiro da Banda do Río, o que coñecemos como Asteleiro de Purro, foi fundado por José del Río Casal en 1916. Era do mesmo propietario hasta 1938, data en que morreu José del Río. Os avós de o que hoxe coñecemos como Purro decidiron mercarlle á familia de José del Río os dereitos do Asteleiro. Mercarono para o seu fillo José, que é o pai de Purro. Home, pensei que tería porque daquela era o normal. Se o pai era albañil, polo menos hasta que ti foras independiente, hasta os 20 anos, hasta vir da mili, que depois ao mesmo podías facer outra, o sea, opinar por ti mismo daquela. Se o pai era albañil, ti tiñes que ser albañil. Se era carpinteiro, tiñes que ser carpinteiro. E se era canteiro, tiña que ser canteiro. Estamos falando, claro, dos anos 40 e pico, non? Claro, eu aprendi un oficio hasta os 20 e tantos anos, depois ainda botei uns anos e tal, depois tiña etapas, ir e vir, non? O sea, estaba mellor un ano fora, fui a Algeciras, fui a Noruega, estuve en Sada tamén e tal, entón sempre sabía que tiña donde traballar, o sea, non andaba unha necesidade perentoria, non é? Iba porque me gustaba, por cambiar de vida, por cambiar de aires, pero bueno, depois sempre volvía ao taller. Quedou a traballar co seu pai, aí co paso do tempo chegou a ser carpinteiro de Ribeira, a coñecer moi ben o oficio. Aprendía con meu pai, mas non tan só del, senón dos mesmos obreros, porque meu pai, cando tiña así moito cheo, traía obreros incluso de outros astilleros. Entón, a veces tiñan outra maneira de facer, entón eu aprendía, non é? O sea, miraba para eles e para outro, e pois isto é práctico, isto é... Foches collendo o que máis se interesaba e deixando o que máis non o días. Os recordos que teño eu é que xa meu avó xa estaba jubilado, pero viña así todos os días pola mañán a mirar como iba as cousas e tal, así, bueno, como se mandara algo, pero en realidad pouco mandaba, xa, pero bueno, ele sempre viña todos os días. E algunha vez, despois xa sendo un pouco máis maior, ainda me acordo tamén moitas veces, igual meus pais iban de vacacións, meu pai pagaba a semana aos obreros. Entón, viña eu e tal, deixame os cartos, e sempre viña, era unha sesión de meu avó de pajaches os obreros e tal, que sempre el, para comer non tería, pero sempre a xente había que pajarlle.
Pois agora son bonitos, pero cando era rapaz eran un pouco, non eran tan bonitos, porque no Bran sempre me facía vir aquí polas mañáns e tal. A ver, de 10 a 1, así, tampouco era nada, pero bueno, aquí estorbaba un pouco, entón a min fastidiaban. Non era... Pero bueno, agora miro no así máis co paso do tempo, non me fixo mal tampouco. El non, cando deixou de estudiar, cando estuvo en Santiago, e depois dixo que non quería estudiar máis e tal, levei no po taller e non lle gustaba, non é... Facía o que lle mandaban, pero non lle miraba interés, non é? Non lle miraba interés. Ademais, a dicía que non lle gustaba, non quería, el quería ir a bater, non é? Era normal, ademais, porque daquela traballábamos, sempre traballamos no taller tarde a mañán, e na batea era mediodía, era hasta 1 ou as 2, depois no Bran, a moza, iban á playa, iban tal, e no taller hasta as 8 da tarde non salía. Iso si, viña e dábame un changüí e tal, sabes, facía sobres para os obreros, para min facía meu sobre e tal, así con 4 patacos, pero bueno, eu máis contento que... Unha das riquezas máis importantes que ten Galicia é a cantidade de embarcacións tradicionais que hai. Son moi variadas, moi ricas e son, como decía Stefan Morlin, son perfectas na súa construcción. É dicir, responden a unha adaptación concreta a un medio concreto e para ese medio son absolutamente perfectas a pesar de que son moi simples na elaboración. Claro, toda esa riqueza que utilizan os mariñeiros non sería posible sin unha serie de profesionais, unha serie de carpinteiros que tivesen a sabiduría de construir eses barcos. E esa é a función da carpintería de Ribeira e o valor da carpintería de Ribeira. Todos os carpinteiros que había en Bueu, todos habían traballado na de Purro. Tanto o señor Benigno, que xa morreu, vivía ao lado da miña casa, había traballado con Purro, había aprendido co pai deste Purro. Como o bicho tamén, xa digo, os 6 ou 7 carpinteiros que despois Lito Silveiras, que se estableceu en Beluso de Arriba, todos os carpinteiros que había en Bueu que facían barcos nos anos 90, todos habían aprendido co pai de Purro. Que tamén aprendes con tempo, por exemplo, a conocer as madeiras e todo eso, que cada madeira que dobla, madeira que non dobla, e todo iso, pois, claro, coa práctica, o sea, é un oficio que tes que mamalo. Se tes facultades, pois vas subindo, senón andar sempre de chegarás a peón. Pois o sea, se eres un pouco fino e tal, é un oficio bastante difícil. O complicado deste traballo é que, por exemplo, empezas facendo unha quilla, botas, non sei canto se tardaba, 15 días, un mes, depende do tipo de quilla, e así que empezabas a coller o tanganillo de como se fai unha quilla, parabas e empezabas coas cuadernas, que era outro tipo de traballo completamente diferente. Así que facías todas as cuadernas ao barco e empezabas a decir, pois máis ou menos sei como se fan as cuadernas. Viñan os vances, que xa era outro tipo de madeira, é outra forma de traballar completamente diferente. E cando volvías a coller as cuadernas ou aquillas, xa che pasaban 3 meses. Bueno, aí construíronse a maioría, o 90% foron pesqueiros, barcos de pesca, depois hubo tamén jaleóns para misiloneiras, tamén se facía moitas daquelas cando eran de queixóns con palos e tal, tamén fixen 2 ou 3, depois cando viñeron estas outras das vijas e tal, tamén temos feito varias tamén, era aí na playa, se facíanse na playa, pero, bueno, a maioría eran pesqueiros. Porque isto, bueno, está bastante susto, pero Sí. se mete agua, entón hai que meterlle un torno aquí. Porque se non vai agua, Sobre todo no roble hai que meterlle este é pino, o pino asusta máis. Pero no roble nos empalmes, aquí hai que meterlle un torno aguas, un torno aí, un torno de
entorno de Pino, aquí en Che non deixa pasar agua. Pero como escapen esos matos. Bueno, a ver se abrea... Purro conscientemente trata de que o que ele aprendeu non quede aí no esquecemento e o transmite de alguna forma a Asociación Cultural Los Galos. A Asociación Os Galos fundouse no ano 2000, foi a primeira asociación de aquí de Bueu do ano 2000. Constituímonos un pouco no bar Furrugio, na banda do río, xuntámonos uns amigos, bueno, por a inquietud esta que tiñamos de que iba a pasar cos barcos de madeira, que iba a pasar co noso patrimonio, pois decidimos fundar unha asociación. O primeiro que quixemos facer era un barco. Entón puxémonos en contacto con Purro. Fixemos un bote polveiro de 6 metros, un bote xaseiteiro. Tuvemos que falar con él, poñernos de acordo en os metros que iba a ter, en como iba a ser. Ao ser un barco que había pouca documentación, era complicado, pois costounos traballo convencelo, pero bueno, enseguida dixo que sí. Por un lado sae da Asociación Os Galos o querer continuar con esta tradición e por outro lado tamén a voluntade de Purro é transmitir algo aprendido, non? Algo que lle dá pena que tamén desapareza. E 3 anos fixemos un bote polveiro tamén de 5 metros aquí na nave esta, e propusemos, antes de facelo, propusemos a Purro si el que podía dirigirnos e enseñarnos un pouco a facelo, porque nós a verdad non tiñamos moita idea. El encantado da vida, a familia di que cando máis contento estuvo, cando máis contento toparon. A min encántame, a prueba está que sempre me apunto, sempre digo, cando teñes algún problema ou cando tal, contar comigo, mentes poida, non é? Non, eu dixía, viña meterlle un tabla de 20 ou así, algúns, non a todos, ou así, 3 ou 4 meterlle un parello. Sí, unha parella de clavada para cantar nas dúas, non é? Para clavar os para que fora... Aquí ten este intermedio, pero este do lado está como das dornas, nunha peza, a varenga está nunha peza dereita. Sí. E eu creo que podíamos fazer igual. Sí, a varenga. O centro da dorna máis ou menos será este. E a mí parece que é máis ancho, aquí. Non? Non se dá a sensación? Sí, así a vista. Sí, bueno, será máis ou menos o mellor igual. Tamén para coller as caídas. Sí, pero bueno, aquí tamén non creo que pasa. A peza de popa va encaixada. Cortada, se planearon, se la por abaixo, e depois darlle o cantero desa 6, non? Purro, eu creo que é o que temos. A Asociación de Bueu, eu creo que sería moi pouca asociación sin ter a Purro aí. Eu creo que temos moito que agradecerlle a Stefan Morling, a Purro e ao Museo Masó. A eses 3 puntales, eu creo que son os que teñen a culpa de que eu teña esta teima. Cal vai ser o futuro pois é incerto, non? Porque habría que conjugar moitas cousas para que isto tuvera futuro, porque pode quedar como algo testimonial mentras a asociación se preocupe. Pero eu reconozo que son realista, que é o oficio que tende a desaparecer. Eu creo que se van a recuperar. Eu creo que ao mesmo tempo dará máis razón e volveremos a ter barcos de madeira, volveremos a ter carpinteiros. De feito, a era do plástico estáse rematando, me parece. Nos estamos dando conta
da cantidad de plásticos que generamos, e de que o plástico é un material inerte que ten caducidade tamén, que pensábamos que non, que podíamos facer un barco de plástico, tiralo por aí en calquer sitio, collelo, botalo ao mar e que iba a funcionar sempre. Agora aparecen unhas enfermedades que lle atacan ao plástico, e o plástico non ten o comportamento da madeira. Confío en que se volva a recuperar. Feito de que agora poidamos gozar dunha zona moi sealizada que poidan visitar as persoas e ver como se construía unha embarcación, eso é un legado importantísimo. Pois, home, con orgullo, no? Que quede aquí unha cousa que se chama Asteleiro do Purro. Eu daquela nunca pensaba que ser carpinteiro de Ribeira era un oficio máis. Despois empezar a darlle aprecio cando desapareceu a xente empezou a pensar porque quedara isto e tal. Claro, ahora é un orgullo para min, e miña filla cando ainda hai unha foto de meu pai que xa está medio oxidada e tal, e cando era pequena, mira el abuelo tal, home, a verdad que orgulloso. E estivo traballando hasta que se jubilou. Foi o último carpinteiro de Ribeira destes asteleiros, non? A carpintería para subsistir Purro non lle era necesaria, non lle facía falta para nada, pero eu creo que por a vocación que tiña. Realmente un carpinteiro é como un duende, é unha cousa, un ser un pouco mágica. Eso de crear un barco coas formas que ten, así redondas, de facelo de un nada, facer visible un barco, ainda que sea unha chalana de 3 metros, é algo, eu que sei, casi milagroso, é algo increíble. Efectivamente, é un oficio moi bonito, moi complicado, a veces te cabrea moito, pero ao fin e ao cabo é bonito, porque é un oficio non sei, tamén ten moito de artístico, ou sea, cando é unha obra que creas ti, non é? Cando miras o barco no mar, é que quedou ben, é que depois que che din que é mariñeiro, que é tal, igual, pois ti sinteste, é un fillo, non é? Como che dá moito traballo, pois queres. Por iso, eso é o enganche que ten.